Anda, lagarto, sai, non seixas apoucado. Sai, que hai moita xente que quere coñecer a historia do teu roto. Veña, lagarto! O roto de lagarto. Lagarto tiña catro patas, un abo algareiro e dous ollos moi grandes para ollar as nubes e aos culleretes. O abo tiñalle aprendido a asubiar, a cazar grilos e a xogar cos caracóis. Unha noite de inverno, o abo, que andaba xa moi enrugado, dixo: «Voume, estou moi canso». Deitouse e foise apagando devagar como a chama dunha candea. Mamá lagarta, cando o viu, rosmou con mágoa: «Morreu, abó!» Lagarto púxose moi triste, perdeu as ganas de asubiar, de cazar grilos e de xogar cos caracóis. Foise encollendo nun curruncho ata quedarse do tamaño dun garabanzo. Non dicía ren. Mamá lagarta arrolouno e deulle sopa quente. Despois foino estirando con moito meco. Primeiro unha pata, logo outra, logo a cola. E cando estivo completamente estirado, lagarto mirouse e descubriu un roto no seu corpo. Asustouse moito, botouse a chorar e saiu correndo a toda presa. Polo camiño atopouse cunha toupa. A toupa, que andaba a facer un túnel na terra, ao escoitar o choro de lagarto, asomou a súa cabeza e preguntoulle: «Que che ocorre, lagarto?» «Que meu avó, que ía xa moi enrugado, apagouse como unha candea e a min saíume este roto no corpo». «Non te preocupes», dixo a toupa. «Eu podo axudarche, vou encher o teu roto con area da miña tobeira». E así o fixo. Lagarto, aliviado, deulle as grazas á toupa e seguiu a camiñar. Pero de súpeto botouse a chover. A auga meteuse polo roto, enchoupou a area e foina arrastrando cara ao chan. Lagarto mirouse e descubriu de novo o roto no seu corpo. Botouse a chorar e saiu a todo correr. Polo camiño atopouse cunha abella. A abella, que zugaba o pole das flores, cando escoitou o choro de lagarto, preguntoulle: «Que che ocorre, lagarto?» «Que meu avó, que ía xa moi enrugado, apagouse como unha candea e a min saíume este roto no corpo». «Non te preocupes», dixo a abella. «Eu podo axudarche, vou chencher o teu roto coas flores das mazairas e das uces». E así o fixo. Lagarto, reconfortado, deulle as grazas á abella e seguiu a camiñar. Pero de súpeto soprou o vento do norte. O vento meteuse polo roto e esparexeu as flores polo camiño.
lagarto mirouse e descubriu de novo o roto no seu corpo. Botouse a chorar e saiu a todo correr. Polo camiño atopouse cun mestre. O mestre, que escribía contos e contas no seu caderno, cando escoitou o choro de lagarto, preguntoulle: «Que che ocorre, lagarto?» «Que meu avó, que ía xa moi enrugado, apagouse como unha candea e a min saíume este roto no corpo». «Non te preocupes», dixo o mestre, «eu podo axudarche. Vou encher o teu roto cos papéis do meu caderno». E así o fixo. Lagarto, animado, deulle as grazas ao mestre e seguiu a camiñar. Pero de súpeto apareceu un pícaro traveso. O pillabán meteu a súa man no roto e fuxiu cos papéis. Lagarto mirouse e descubriu de novo o roto no seu corpo. Botouse a chorar e saiu a todo correr. Polo camiño encontrouse cunha ovella. A ovella, que pacía tranquila no prado, cando escoitou o choro de lagarto, preguntoulle: «Que che ocorre, lagarto?» «Que meu avó, que ía xa moi enrugado, apagouse como unha candea e a min saíume este roto no corpo». «Non te preocupes», dixo a ovella, «eu podo axudarse. Vou encher o teu roto coa miña lá». E así o fixo. Lagarto, contento, deulle as grazas á ovella e seguiu a camiñar. Pero de súpeto apareceu un rato que tiña moito frío. O rato, ao ver alá, colleuna e fíxose unha bufanda. Lagarto mirouse e descubriu de novo o roto no seu corpo. Xa non tiña ganas nin de correr, só choraba e choraba. A avoa lagarta, que cosía debaixo dunha amendoeira ali pretiño, cando escoitou o choro do pequeno, preguntoulle: «Que che ocorre, meu ceo?» «Que cando o avó, que ía xa moi enrugado, se apagou como unha candea, a min saíume este roto no corpo». A avoa, que ía tamén enrugada de tanta vida e que tanto sabía de rotos e descosidos, dixo: «Non te preocupes, meu amor, eu sei como cura ese roto». Buscou unha camisa do avó, cortou un anaquiño e con moita beleza foi no cosendo no roto do pequeno. Lagarto mirouse, descubriu o remendo, emocionouse e lembrouse alegre do avó. Xa non lle doía o roto e non chorou máis. Só quería asubiar, cazar grilos e xogar cos caracóis.